Queridos amigos redorianos e a todos esos amigos que siguen a nosa traxectoria de Nós a xente do redor. Bueno, volvemos vos convocar porque este día 4 xoves de decembro ás 8:30 estaremos no Centro Comercial Pontevella para a presentación da portada do número 20. 20 xa son 20. Decía o tango que 20 años non é nada, pero 20 números nunha revista cultural sí que é para celebrar e destacar. Así que parabéns, enhoraboa, dende aquí, dende Canal Cultura, o noso director, Abelino Jácome, un grande abrazo, amigo, e a todos os que formamos este movemento cultural de nós, a xente do redor, por suposto, xuntando tamén a toda esa xente que xa sodes nosos incondicionais. Así que vouvos a chamar a todos para que veñades a celebrar o Nadal, porque vai ser unha festa pre-Nadal, totalmente, así que vide con ganas xa de cantar panxoliñas, con ganas de baileteo e con ganas de ver tamén, moitas ganas, de ver a Papá Noel, porque seguro que tedes algúns desexos aí que queredes que vos cumpla. Vale, pois entonces xa está. O día 4, xoves de decembro, ás 8:30 estaremos ali con Marcos, con Jorge Bermello e con todos os que forman este centro comercial Pontevella tan emblemático para recibir a Papá Noel e seguir cantándolle a vida, amigos. O número 20 é digno de celebración. Quen será o autor da portada? Quen será? Quen será o autor da portada?